A Confraría do Grove, que inicialmente non se adherirá, acabou finalmente por incorporarse á Asociación de Rañeiros da Ría, que se vende constituir formalmente esta semana. Súmase así os pósitos de Rianxo, Pobra, Vilanova, Cambados e a Illa, que apostan pola elaboración dun plan de xestión conxunto para o libre marisqueo. Agardan que Cabo de Cruz, á espera de concretar unhas propostas, se sume tamén a entidade, agrupando así a maior parte da flota do libre. A maioría das cofradías que están dentro son as que máis socios teñen de dentro da ría, sacando Ribeira, que é a que non está entrando, pero as outras, Cambados, Isla, Grove, Vilanova, Nós, Cabo, Puebla. Cabo tiña aí unhas pequenas dudas, pero bueno, penso que vai facer unha reunión para salir desas dudas e contestará dentro de nada. Pero son as cofradías que máis rañeiros teñen na Ría de Arousa. A xestión directa dos bancos de Cabío, Boído e os Lombos repercutiría no incremento da produtividade que nos últimos anos descendeu ata facer que a actividade sexa apenas rendible. Ademais da rexeneración dos bancos, a entidade estuda tamén outros cambios, como poden ser as modificacións nos meses de traballo. Sí, a ver, eso é o problema que temos nesta ría, que está deixado na man de Dios o que é o libre marisqueo todo. O que se fixo foi intentar entre as agrupacións que por parte temos que tomar a iniciativa de coller isto tamén e leválo nós, porque ao fin e ao cabo somos nós que vivimos desto, non é nadie máis. En principio estamos 6 cofradías, o que esperamos é que se unan todas, esa era a idea, que entre todos intentar recuperar o que é a produción que había antiguamente aquí nos libres marisqueos, para que a xente non marche para outros sitios, porque estamos vendo que inverno tras inverno a xente tense que buscar por vida, porque aquí non se sobrevive no inverno. Na actualidade, a entidade está esperada a resposta da Consellería do Mar, a que xa lle teñen solicitado unha reunión para plantexarlle a súa proposta.